Celanova conta xa as horas para vivir unha das celebracións máis emblemáticas do seu calendario. As festas da Encarnación regresan este sábado 1 e domingo 2 de agosto cun programa que combina os actos máis tradicionais con varias novidades para reforzar a implicación da veciñanza e recuperar a esencia da Ramallosa, a multitudinaria procesión nocturna que cada ano enche de música e farois as rúas da vila. Un deses cambios será o reforzo da animación musical. Haberá máis charangas antes, durante e despois da procesión, que sairá ás 11 da noite do sábado desde a Praza Maior. Ademais, a entrega dos premios do concurso pasa o domingo pola tarde para incrementar a participación. A edición deste ano supón a estrea da Asociación Cultural Ramallosa Celanova como colaboradora da organización e impulsora de diferentes iniciativas para recuperar elementos tradicionais da festa, como obradoiros, máis presencia das charangas e cambios para fomentar esa participación.